Deixar de sitio para bailar. É Rocío de Vai sonar as portas sempre. No sé ustedes. É raro, porque eu vi que ela quisiera conmigo que vi. Venga para dentro. Organización. Bueno, buenas noites a todos os que andáis por aí, os que estáis por fora, se escoitáis algo, somos Ardentía. A última vez que tocamos aquí no 97 éramos un pouco máis novos, tiñamos máis pelo e menos kilos, pero as mesmas gañas de tocar e de facer pasar ben a xente. Eso non se nos quita. Estamos encantados de tocar as coñecidas, así que pasade pa dentro, bailade si podedes, movervos e se non o rocio humano que é unha maravilla. Esta sabedela a todos, cantade con nós, por favor.
tempo que estamos facendo unha serie de concertos así a pequena escala coa xente que máis queremos, que son desos de sempre. Hai algúns repetidores, tripitidores, etcétera, etcétera, e retomando temas de toda a discografía que levamos en estos 25 anos. Vamos a tocarvos un tema que sale no disco de 15 anos de viaxe, creo que era, que a 6 é unha muiñeira que fixemos. Non é que a 6 pase por aquí, porque a 6 é a autovía que vai dende Madrid ata a Coruña e é libre de peaxe. Non só que pedimos a xente de Vigo que nos teñan o mesmo trato. A ver se dunha cara e dunha vez podemos pasar por Galiza toda a xente que pagar esa a 9 asquerosa que temos que pagar. Bravo! Luis Presidente! Manuel Bolento. En todo este tempo, as pezas que vamos tocando no grupo, un 90% proveñen da tradición oral que vamos a recoller por as aldeas e un 10% de autor ou pezas feitas por nós. Este 90% que tocamos de pezas debemos ya sempre as agradecemos a xente que atesorou nas súas cabezas aquelas cancións que teñan nos seráns que comenzamos a refacer por aquí alá polo 91, que de seráns modernos comenzaronse outra vez a facer aquí na Ínsula, e temos estado con moita xente que nos ten ensinado cantares e bailes, e gracias a eso pois podemos decir que o noso folclore sigue sendo vivo, sigue estando vivo e gozando unha salud invexable no resto de Europa. Pois vamos a dedicar este tema a toda esa xente que atesourou estas cancións, estas melodías na súa cabeza, e nos dimos unha volta distinta a esta de Moscoso, que é originalmente era unha jota, e nos único que fixemos foi cambiar o ritmo. Realmente fixemos unha especie de paso doble pequeno para que José dixo un pouco así para bailar, estilo japonés. Pasillos cortos, apretados.
Y lo alto con cacho, he de dar una subida, he de dar una subida. Y no sé qué quiera, que ainda no perdi momento. He de trocar o primeiro no alto do Tellado, no alto do Tellado. Cando o piñeiro de miña se anda no teu mandado. Que eu marcharei para a miña. De verdad, Cris, algún día nos saldrán los temas que cantan as pandereteiras.